marcho da casa. Oh, é a hora da merena. Merena, merena, é a hora da merena. Merena, merena. Ostras, un flan. Que rico. Falta a culleriña. O flan é mol, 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 mol. Como as tetiñas moles, moles, moles. Como as cachas moles, moles, moles. A min gustame moito o flan porque está mellor co pan. Xa estou aquí, meu flaniño. Agora quero pis. Quieto aí, non te movas, flan, que vou ao cuarto de baño. Botei unha boa sesta. Ai, que larica, comí agora unha cousa lixeiriña. Ai, que ben, un flan, co que me apetece. O flan é mol, mol, mol. Como as cachas moles, moles. Aí vou, meu flan, aí vou. Aquí me tes. Fixo que papou esa loba. Estaba aí a pagar. Shinosuke, ven un momento. Que queres? Shinosuke! Dime que é esta desorde que tes montada. Por que o tes que deixar todo estrado cada vez que xogas? Dixenche 1000 veces que cando termines que arromben os xoguetes. Que non se che ocorre cousa mellor que poñerlle a nevado as miñas bragas na cabeza. Se non obedeces polas boas, será polas malas. Non me vas dar peniña ningunha poñéndote a chorar, que xa nos coñecemos. Teño que sair facer a compra. Na mentres pensa no que fixeches. Programa especial. A mocidade do hoxe en día. Miki, cantas veces yo teño que repetir? Pódese saber por que non fas caso nunca do que che digo? Déixame en paz, mamá. Es incapaz de entender lo que penso, de entender lo que sinto. Non me retruques. Bruxa, a unha filla non se lle bate. Non o aturo máis. Estou farta. Marcho desta casa e non me veré do pelo nunca máis. Achí, achí. Atopei esta nota de Miki, é como vostede é o seu profesor. Que parva é esta, Miki? A quen se lle ocorre marchar da casa? Quen me mandaría rifarlle daquela maneira? Estou tan arrepentida. Fun unha mala nai, recoñezo. Mikia! Ostras, pois eu tamén marcho da casa. Primeiro hai que escribir unha nota. A ver... Hola, ¿cómo estás, mamá? Feliz Año Novo a todos. E agora a equipaxe. As galletiñas que non falten. Xa me esquecía. Isto... Preparado para marchar da casa. Adeus, mamá. Marcho desta casa para sempre. Teño que facer unha cousa. Voute extrañar moito, non quero que me chores aínda que te sintas só. Tens que ser valente como un home. Ala, nevado, marcho. Prefiro que me acompañes para non estar só. O que xa non sei é onde hai que ir cando un marcha da casa. Xa está, cando me perdo e non sei por onde teño que ir, pregunto a un policía. Pasouche algo, neno? Hola, son Shinosuke Nohara. Hola, Shinosuke, como estás? Non te machegues nin un milímetro. Non opoñas resistencia. Como movas un músculo, ilumínote. Que non se di así, home. Dise como movas un músculo, elimínote. Non, deume de cheo, non quero morrer. Ai, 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 ai. Estes policías de agora xa non son como os dantes.
Pódese saber a que viñeches, Shinosuke? É que fuxen da casa e viña a que me dixeses pra onde teño que ir, e se non é moito pedir, quería que non quedase moi lonxe. Ah? Con estes requisitos, que estea a menos de 3 minutos dunha estación, preto da escola e dun centro comercial. Mira, neno, eu agora estou ocupado, entendes? Teño que marchar. Sí, comisaría de Kasukabe Norte, diga. Como que entraron ladróns? Vou pra alá. Vaya. Hola, son Shinosuke Nohara e toleo polas galletas de chocolate. Miña nai saiu facer a compra e o policía non está neste momento. Hecho que hai? Sí, Alberto, a mí tamén me parece. Hola, que tal? Hola, Miss. Cola nevado. Mira, sinceramente, esta tenda nova pareceume moi cara. Tanto lle ten onde estea e o que faga eu. Sei que me esquece algo, pero non sei o que. Precisamente por iso marcho da casa. Que che vaya ben, mamá. Ai, sí, tiñalle que mercar un pasteliño a Shinosuke. Boas tardes, quería uns pasteliños. Shin-chan, lavache las mans. Lavei, mamá. Cando remate lo pastel, arromba nos xoguetes, oíchesme? Sí. O importante é que todo rematou ben. Oi. Imos facer unha competición de natación. Eu non quero participar nesa competición. Que dis? E logo? Pois eu entro que esmorro de gana. Ai, tedes que entender a Masao. Non sabe nadar e está asustado. Deixáchesme pampo. É a primeira vez na vida que dis algo inteligente. Moitas gracias, Kazama. Esfórzome por parecerme a ti en educación e amabilidade. Solta, mamán, necio. O que temos que facer é pensar como podemos axudar a Masao. E se lle pedimos á señorita que lle faga un adestramento especial? Boa idea. Espacial como as naves. Está decidido. Decidido? Como que decidido? A miña opinión non conta. No outro día, Veña, vai, Masao. O primeiro que hai que facer é acostumarse á auga. Xa. Antes de nada, baste mergullar na auga tal como van facer Kazama e Shin-chan. Non teñas medo, Masao, é doado. Xa. Cando che empeza a falta o aire é horrible. Aparte de perigoso, ata podes morrer afogado, así que xa ves. Pero a señorita Yoshinaga podeche facer a respiración boca a boca. Veña, métete na auga, Masao. Non teñas medo, home. Ánimo á auga. Agora mergúllate ti. Preparado, xa. Agora intenta abrir os ollos. Oh, Masao, respira, respira, por favor, Masao, respira, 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 respira. Moi ben, así me gusta. Xa estás acostumado á auga. Chegou o momento de nadar coa táboa. Shin-chan, vai pola táboa, por favor. Deixate de andrómenas. Veña, dalle, Masao. Nada iso. no outro luns, ¡Ánimo, Kazama! Se quedas de primeiro douche un bico de película, Kazama. Igual pensas que me foi gracia que me digas que un bico. Puxose colorado. Dos parvadas que diste. Anda, me fai no por min. Es un estúpido Shin-chan porque non movo ningún dedo.
Os da clase das rosas primeiros, os das cerdeiras segundos. E os dos xirasoles? Defraudounos a todos para variar. Non digas bobadas, a culpa foi túa. De verdade, que mal estiveste los xirasoles. Paréceme que os da clase das rosas tamén gañaremos a seguinte proba. Kawamura, a próxima proba carece de dificultades para ti. Tranquila, señorita, comigo non hai quen poida. Ai, non. Ai, para xa! Sí. Agora xa me cabrei pola túa culpa. Xúroche que vou facer todo o que poida para deixarvos en ridículo. Iso xa o veremos. Veña, Masao, demóstralle lo que valemos. O que? Que dis? Atende, Masao, o importante non é gañar senón participar. Non quero. Todo o mundo en posición de saída. A ti vouche baixar eu eses fumes. Que fumes? Queimas algo ou que? Non te burles de min que aínda levas. Xa! Dalle, Así me gusta, Shin-chan. Que fai ese agora? Paso! Vou facer o mesmo que el. Non permitas que che afecte o que che faga ese Kawamura. A prancha móvese moito. A continuación, a carreira de remudas con estilo libre. Que é o estilo libre, señorita? Significa que podes nadar como che apeteza, do xeito que máis che guste. Así Masao tamén pode participar. Non quero participar. Masao, mira. Que? Atende. Unha mazá. Que pasa, Masao? Eu queríache facer unha gracia para te animar. Pois conseguiches todo o contrario. Xa! Veña, Masao, participa na carreira. Podes ir camiñar, non fai falla que nades. Non quero. Non o entendo, co ben que nadáchelo outro día. Non nadei, fuxía de Shin-chan. Dalle, nene, ánimo. Sinto que o tedes negros da clase dos xirasoles. Por qué? Mira, nós temos unha sorpresa. E Yamamura, aí onde o ves, é o campeón nacional de natación infantil. Que besta. A vor. Ai, sí, pois agora eu participo nadando ao meu xeito. Veña, Yamamura. Para as túas fornas. Ai, o coiño. Non quero. Un contraataque increíble que dá a victoria á clase dos xirasoles. Ti és moi boa a nadar. Gañaches, Masao, és un as. O que? Perdemos outra vez. ¡Viva! ¡Gañamos! ¡Viva! ¡Somos los Tororiro! Gañamos gracias ao meu cu. Oi. Imos xogar ás máquinas come cartos. A onde vas, Hiroshi? As máquinas. Que teima colliches, total, cada vez que vas perder o tempo e os cartos? Vou para distraerme un pouco. Eu tamén me quería distraer. Cheírame a min que nos vais a ir revirada a distracción. Últimamente levolles quitado un piquiño. Quitarás, pero eu a ese piquiño non lle vexo o pelo. Vou a unha sala nova que abriron ao lado da estrada e ali é diferente. A parte de diñeiro tamén se pode gañar carne, peixe ou produtos frescos. Se gaño traeo algo, oiches? Eu tamén me apunto. E eu? Sabe lo que pasa, Hiroshi? Que ti non sabes diferenciar se un produto está fresco ou se xa está pasado. Aí falou ben. Coiro, vai ser como se fosemos todos de compras ao supermercado. Adiante, pasen, por favor. Benvidos. Queremos que os nosos clientes sean satisfeitos. Ai, que barulleira. Xa verás como te afás de contado. Os premios onde están, Hiroshi? Alá atrás están ao fondo, pero non te embales, muller, que aínda non gañaches nada. Tranquilo, é para motivarme un pouco. Preparado para estufado de vitela de primeira calidade é soamente por 2000 yens. Damo diñeiro que o levamos. Non, Misae, son 2000 bolas de premio. E canto custa cada bola desas? 4 yens.
Iso suma un total de 8.000 yens. Tranquila, Misae. Como nos toque o premio gordo unha soa vez, ese estufado é noso. Papá! Mira que barato, mércamo! Ala, outro que pensou que o prezo está marcado en yens. Vamos alá. Antes de empezar, aquí está o diñeiro. O que? Isto só? Esas máquinas son uns sacos en fondo, Hiroshi. Con 3.000 yens non teño nin para empezar, muller. Pois non che penso dar un yen máis. Eu tamén quero. Os nenos non poden xogar nas comecartos. Shinosuke, ti tranquilo que vou gañar moitas bolas e douche a ti unhas cantas. Un pouco de paciencia. Sí. Veña, vamos alá. Vaya, moi inspirado non estás. Se aínda empecé a xogar agora. Eu tamén o quero intentar. Ei, mamá, és unha roubona. Shinosuke, xa te dixen que os nenos non poden xogar. Ui, isto vai. Non cho dicía eu. Empezan a xirar os números, mira. Claro que xiran. O que? Ostras! Ai, que ben. Mira cantas bolas, que belas. É impresionante, se non o vexo non o creo. Bo, supoño que iso é o que se chama a sorte do principiante. Moitas felicidades. Moitas gracias, guapa. Queres xogar comigo ás máquinas? Verás que ben o pasamos xuntiños. Isto que é? É que nesta sala, cando che sai un 777 nas máquinas, tes que seguir a xogar coas bolas que gañaches. Mira para aquí. Que barbaridade. Cantas bolas calculas que terá? Bótalle aí unhas 2.200. Veña, teño que levalo preparado para estufado como sexa. Papá, quero xogar. Agarda un pouco. Ainda non. Xa case estamos, home. Vai. Ai. Ai. Oiche, Shinosuke, vas meter que ir pola carteira. Ten a túa nai no bolso, cóllelas en que se dea de conta. Que dis? Eu? Se te cacha, fago meu responsable, non te preocupes. Case. Veña, agora. Ai, que máquina será a boa? Papá, mira, esta máquina é a de sorte. Non, é esta. Teño un presentimento. Oh, chegar a encher. O que? Xa ves, son cousas que pasan. Pero tanto dá porque estou convencido de que esta máquina é a boa. Dubido moito. Levo toda a mañá nesa máquina e xa lle quitei 8 premios gordos. Dá-me a impresión de que a deixei completamente espremida. Veña, Shinosuke, cambiamos de máquina. Non hai maneira. Ti déixame facer a min. Eu tamén quero xogar, papá. Un momento. Quero xogar. Papá. Ai, está ben. Toma, xoga ti. Pa xogar. Como che foi, Hiroshi? Nada de nada. Pois eu tampouco tiven sorte. Ai, marchamos para a casa. Sí, vai ser o mellor. Pero antes temos que pasar a mercar algo para hacer. Ai, Que foi? é que eu estou sen un can. Gastei todo o que levaba en riba e... ¡Ah! Quitaches má carteira. Pois xa me dirás que imos facer agora para a cea. Eu confiaba en ti, por iso non trouxen a miña carteira. O que? Non sei por que me fío de ti, non o sei. Perdóame. Pasamos por un caixeiro a quitar cartos e xa está. Os caixeiros están pechados. Ostras! Gañei! Así me gusta, Shinosuke. Quero xogar eu, papá. Deixa xogar a papá, Shin-chan. O
final conseguímolo preparado para estufado, pero gastamos unha chea de cartos. Un día é un día, non pasa nada. Non hai dereito, eu quería o boneco do ultraherói. Está ben, prometido. A outra vez que gañemos moitas bolas, levámoslo o boneco do ultraherói. De verdade dá boa, papá.